Dalle aí o vídeo. Vou facer un poema contido no libro de... De poemas Lugo-Filadelfia, que sairá en Xerais, con fotografías de Alba Díaz, de poemas meus. Logo dunha viaxe a Filadelfia a ver os Stones. 6.699. En algún sitio en Limos, que eran as persoas asasinadas polo franquismo, inmediatamente te remite o un que falta de 6.699. Seguramente foron moitas e moitos máis, pero eso límolo seguindo o rastro de Castelao en New York, en Nova York, escribín este poema ali, na Taberna dos Mortos, no Harlem. Canto do cego dos vilares é unha caixa negra. Palmeira, que tirste estás? Eu vi a JR ás tardes na Galega. José escribiu unha carta con vaguas dende o Peirao de Vigo. El Porriño saluda a Franco. No coure lo sole, meu amigo. Pola Serra da Gaiteira roubaronche o teu rapaz. Avisa o teu home, Celia, e ti mira a ver o que faz. Todas somos alma o un que falta de 6.699. Unha sebe dura 3 anos. No 36 e pur si move. Posa tele a bo, a porta do inferno, campos sancos. Nin árbores nos montes, nin había ouro nos bancos, só sangue nos ollos e bellos fotogramas en branco e negro de camiños, nenos, mulleres, maletas. A caixa negra era quen falaba das mortes nas cunetas. Meus avós emigraran a Francia. O outro, meu avó, cavaba na remodelación da igrexa do Cebreiro. Can saindo con osos na boca de dentro. El viu o primeiro e moito despois. Soños de cambio, ano 83. Arde Astano, Ulises expulsado da Ítaca do Berbés. O paraíso na infancia era mirar o sol de Lugo, da man de miña nai. Vin nacer o becerriño dunha vaca, momán, a terra chá, a day in the life. E a escola apenos invernos, que duraban como os veráns. O home das ovellas berrábanos, o cruzalo nos seráns. Ecos dun país extraño, como un penalti de Jukic errado. Aquel ovelleiro suicidouse. Vímolo un día colgado. Nacemos dun pasado borroso, vimos Doutor Who, 40 anos de caixa negra, o emperador paseaba nu. Ordes a zona cero no outubro do 36. E cando o accidente do Challenger, nos 80, eu inda cría nos Reis. Tres veces se presumira, crieino de pequeniño, o que non se dixo, memoria do arame de espiño. Amador e Daniel, dores xordas da clase obreira, ataúdes de Ribarteme, suspiros de cigarreira. Thank you.
e a Ponte das Pías pola fiestra de Castelao. E os anos 90 e o Harlem e Ribadeu, eu vin a foca no peirao. Agora vexo os negros alegres apurando o seu gin, pero a memoria soberana viaxoume ás tardes do Xabarín. A roda avanza, a máquina é obstinada, paranoia e delirio, soños da morte calada, Inditex na busca da arca perdida, paranoias da droga soñábamos cosida. Conexión con Bonaval, disturbios televisados, Castelao no ataúde, 1984, Orwell, registradores da propiedade, aspirantes a presidentes que escriben penosos artigos de xuventude. Estamos nesta Babilonia, nesta Reina Blue, nas calles desertas do Harlem. Ninguén nos coñece, xa non hai Castelao, pero estamos nós. Bisbariche, versos escritos en calquera autobús. Iremos aos garitos de Mes Merro e as gaivotas do Prestige, ler on Reel de Blues. Todo contra o olvido, porque sabes o que? Como na copla da muller do Courel, quédanos o tempo perdido. Quédanos o tempo perdido.